Esta primeira festa feminista servirá tamén para presentar unha nova asociación xuvenil de mozas feministas na Pobra que colaboran activamente na organización das actividades que se desenvolverán o venres 25 e o sábado 26. Pretendemos transmitir outras perspectivas xa establecidas sobre o que sería a verdadeira esencia e os verdadeiros obxectivos da loita feminista. Estamos creando este festival co Concello, onde vai haber numerosas actividades, entre as que, podemos destacar a actuación dun compañeiro que se chama Brais Paisal, pertence a un grupo daqui da Pobra, que se chama Percuta, bastante profesional, tocará música africana, e despois tamén temos un recital de poesía con Irene Fernández. Entre as numerosas actividades destaca un obradoiro de autodefensa, animación teatral, receitas pola igualdade ou os puzzles sobre estereotipos de xénero propostos por Mulleres en Acción. Haberá tempo tamén para a música reivindicativa. Esta xornada do venres 25 rematará cun concerto, neste caso tamén de mulleres, un grupo soul, vudú, que empezará ás 10 da noite. Ademais, durante os 3 días levaránse a cabo actividades dentro das casetas. Por exemplo, o sábado estará Trosquiña, unha animadora contacontos que contará contos que teñen que ver coa igualdade para os máis pequenos, e iso será o sábado ás 12 da tarde. Ás 12 da mañán. Por outro lado, tamén, tanto na Plaza de Abastos como na zona das terrazas, o propio sábado, haberá unha animación teatral. Será Receitas pola Igualdade, onde un grupo de teatro interaccionará tanto coa xente, sobre todo, é certo, mulleres que hai na praza, e tamén homes, pero sobre todo mulleres, e logo polas rúas do Concello. Ademais das exposicións e obradoiros, terá lugar no marco desta festa a presentación dunha guía de linguaxe non sexista.